Tentan atracar unha librería en Sanxenxo a plena luz do día. O ladrón é ataviado con saia, perruca, lentes e luvas e amedrontou aos donos cunha pistola de xoguete. Tras forcexar con el, o caco asustouse e marchou. Como se atopan tras o susto? Ladrón de luva branca? Hoxe no termómetro. Pois eso que queremos averiguar. 12:17 minutos, seguimos aquí en directo no termómetro. Fátima, se felicita nese establecemento por ter gravada esa escena coas cámaras de seguridade, porque foi tan esperpéntica que pensaban que non nos iban a creer, non? Pois sí, menos mal que estaban as imaxes das cámaras de seguridade. Estamos aquí con Belén da librería Corel en Sanxenxo. Se non, Belén, claro, quen vos cría? Parecía unha broma este intento de atraco. A verdade é que sí, parecía unha broma porque viña todo disfrazado, cun peruca, gafas de sol, mascarilla, guantes, unha falda negra, viña disfrazado. A ver, o meu home ao principio cando entrou pola porta pensou que era alguén que viña a facer unha broma. Entonces non o colleu moi en serio, dixo ela, ok, ben. Entonces eu non estaba aquí, nese momento que estaba no almacén. Entonces dixo o atracador? Dixolle, damos cartos que teñas. Sacou como unha pistola. Sí, a ver, claro, ao principio non sabes se é de xoguete ou non, pero despois vese que non é de verdade. E dixolle, damos cartos que teñas. Entonces apuntou no xusto aquí, hasta aí, e despois claro, o meu home dixolle, pero ti que dices, que estás de broma? Non o creía, claro. Entonces dou a volta por o mostrador, foi por detrás do mostrador, entonces aí foi cando o meu home empezaron a forcexear. El agarrou no e tal, entonces o meu home forcexearon e xusto aí na esquina bateu contra... Mancouse aí na espalda. Hola, mancouse aí. Entonces eu xusto nese momento salín, que foi cando oín así que pasaba algo, e xa empecé a gritar, porque vin a situación e empecé a gritar, e el asustouse e botou a correr. E logo nos fomos detrás del, e logramos coller a matrícula do coche e máis o modelo do coche. E denunciastes a Garda Civil? Chamamos a Guardia Civil, e xa viñeron pronto. Claro, isto non é un feito que ocorra habitualmente pola zona. Non, a verdade é que non, é a primeira vez que nos pasa. Sí. Supoño que o susto no corpo ainda está. Ainda está, sí, a verdade é que sí. Ainda penso que vai a estar un tempo, porque agora estás coa dúbida de que poida vir alguén por outra vez ou que che poidan entrar. Eso sí. Bueno, pois Belén, agardamos que non. Gracias por atendernos, que se resolva isto canto antes. Moitísimas grazas. Nada, gracias a ti. Pois menudo susto, polo menos teñen grazas Fátima as imaxes, esa denuncia que puxeron non ante a Garda Civil. Claro, Alejandro, isto de ir amedrentando a xente con un arma de xoguete e desa guisa, isto penalmente ten algún tipo de reproche? Porque claro, di vai cun arma de xoguete igual se vai de rositas. Sí, por suposto que ten. Evidentemente, se é tan de xoguete que é apreciable de forma evidente, non hai tal roubo, porque lle dirás, mira, larga de aquí, que eso non intimida a ninguén. O problema é cando é un arma que ten unha certa apariencia, tampouco ten que ser unha réplica exacta. Claro, a ver, é que non estamos afeitos a ver armas de verdade. Claro, efectivamente. Entón, claro, como distingues nese momento de medo que un arma de xoguete? Normal que te asustes. Por esa razón sigue sendo un roubo con intimidación, evidentemente porque intimida esa arma, inda que se xa de xoguete. Cousa distinta é que se ao final a arma non é unha arma real, non haberá ademais un delito de tenencia ilícita de armas, por exemplo, que si habería se levas unha pistola real. Ademais, concurriría neste caso o roubo con violencia con outro delito aparte, que sería a tenencia ilícita, que é tamén gravísima, non? E ademais neste caso en particular o feito de disfrazado é un agravante, digo para que o saiban tamén a xente, é dicir, non somente o feito de ir cun arma simulada é un delito que está castigado moi altamente, que pode chegar hasta os 5 anos de prisión, sino que ademais levando a un disfraz, un agravante específica de disfraz, co cal a pena pode ser incluso superior. Por tanto, hai que andar o ollo, aviso navegantes aos atracadores, que son temas gravísimos, incluso que vayan con xoguete. Un asunto, Miguel Ángel, que vos contabades tamén no diario de Pontevedra. Estamos vendo esas imaxes as que tivemos acceso, ven vostedes incluso que se ve nitidamente a data e a hora, non? Case as 10 da mañá, entendo que no momento xusto da
da apertura, que tremendo, que susto. Sí, de logo un susto, e a importancia, porque creo que ao final o botín foron, non sei se 400 euros, pero a importancia de ter cámaras, de ter algún sistema de seguridade neste tipo de negocios que son relativamente vulnerables, porque calquera entra, calquera colle, e, bueno, a xente pensa que a cámara está por si alguén colle un libro, pecha, bueno, para estas cousas demóstrase que ter medidas de seguridade nos pequenos ou medianos negocios é máis importante do que parece, porque o mellor é a proba definitiva que pode facer que esta persoa pois pene ao final, non? Sí, é que estou pampa co disfrace, porque é como un pouco a perruca do solitario, non? Co unha saia non sei de onde. Cutre, máis ben cutre. Cutre, efectivamente.